asunto por la defensa do asturiano, porque, bueno, dades unha oportunidade de expresarme aquí sobre dúas cousas que me fascinan, que é a lingua e a televisión, por pedirme, ademais, que me poida, que me exprese con liberdade na lingua do meu país. E eu quisera empezar, bueno, dicindo que vou falar sin ningún tipo de objetividade, vou falar absolutamente de forma apasionada a favor da lingua asturiana. É dicir, hai un sentido moi burgués da liberdade e da diversidade que consiste respecto á liberdade en dicir, no, mi libertad empieza, mi libertad acaba donde empieza lo de los demás. No, mentira, o sea, tua liberdade ten que ver co que o resto da humanidade se xa tamén libre. Ou a diversidade que normalmente nese sentido burgués naufraga no chauvinismo. É dicir, para que a miña diferencia se xa respeitada, eu necesito que se sean respeitadas as diferencias de todos os colectivos e seres humanos do mundo. Por eso me sinto absolutamente identificado cos objetivos desta causa asturianista. Quisera tamén facer dos afirmacións de carácter xeral respecto, primeiro lugar, respecto á lingua. Es decir, compartimos a circunstancia de sermos falantes de linguas minorizadas ou linguas de ámbito restringido ou linguas jodidas, si me permitides ser máis simple. Os que temos esa condición, temos que ser especialmente militantes da paciencia, da perseverancia e do positivismo. Non temos que ver enemigo que a desesperanza, que o pesimismo e que a frustración que nos pode asaltar día a día. Estamos traballando no sentir da historia. E o mundo, sin diversidade lingüística e sin diversidade cultural, sería ainda peor. Entón, é moi importante que esta especie de este colosismo lingüístico-cultural que defendemos, entendamos que é unha causa universal. Eu mesmo lamento que bueno, se tarde 2 horas en chegar da miña casa aquí, pero que a 2 horas da miña casa se estea producindo este lingüicidio que está ocurrindo co asturiano e vivamos gran parte da opinión pública da cidadanía do Estado español alleos a este fenómeno. Por lo tanto, respecto que é a defensa da lingua, este libro, que agora vou referir a él directamente, pero que está nese camiño de instalarse na esperanza de construir unha barricada de esperanza para destruir ese dique terrible que hai de intolerancia, de incomprensión, de superstición cultural e lingüística. E logo a tele, é dicir, outros tabús da sociedade occidental é a televisión. En Europa, a televisión ocupa entre 2-3 horas da nosa vida diaria. Esa media de consumo dun espectador, dun cidadán europeo de televisión, 2-3 horas diarias. A televisión é demasiado importante para que non falemos dela. É dicir, algo que forma parte, eu creo que xa o televisor o electrodoméstico que xa forma parte do medio ambiente, temos que dedicarle moitísimo tempo a ser reflexivos, a ser exigentes, incluso en términos democráticos, a exigir a televisión que queremos, que é o magnífico título que ten este libro. Sería un déficit democrático manterse o marxe do que pasa na tele, porque é manterse o marxe do que ocurre en 2-3 horas da vida de cada un e cada unha de nós. Diría ademais, en este sentido, que o tabú é curioso. É dicir, da televisión, ti escoitas as conversas e parece que ninguén ve a televisión. Fixadevos que todo o mundo cando di que, bueno, todo o mundo ve, debe ser zoofílico porque insisten que ve documentais de animales na dúas, todo o mundo debe ser exquisitamente cultural porque cando che din que todo o mundo, a xente cando fai unha referencia a Sálvame non se limita a decir outro día en Sálvame, sino outro día coincidiu-me a min que estaba zapeando na publicidade ou estábamos comendo e tal e vin un cacho de Sálvame. É unha explicación excesiva
para algo que la gente consume con morbidez. Por lo tanto, hay un tabú, una superstición a falar da tele, y hay que falar da tele, porque falar da tele é falar da nosa vida. Bueno, respecto ao que é exactamente a causa que nos xunta hoxe aquí, que é a presentación deste libro, La tele que queremos, magnífico título, porque xa digo que temos o dereito e o deber a manifestar en cada momento a tele que queremos e a exixina, decir que este libro é un paradigma, é unha radiografía cronolóxica do bo facer, de facer ben as cousas en términos de militancia lingüística, de empoderamento popular e de reivindicación constante. É dicir, hai algo que percorre todo o libro que é unha extraordinaria o libro é extraordinariamente propositivo, non é un libro victimista, e está falando dunha causa moi grave porque é o verdadeiro perigo de desaparición da lingua asturiana, pero o libro é tremendamente propositivo, é tremendamente educado cas institucións, é tremendamente insistente, paciente, felicita polo que hai que felicitar en cada momento, sinala as cousas que hai que rectificar en cada momento. E ese tono, ese estilo do libro que vos honra os militantes do asturiano, está presente, e creo que é algo que non debe desperder, porque forma parte dese ADN da paciencia e da resistencia que temos que ter os que militamos na diversidade lingüística en calquera lugar do mundo. E hai outra cosa que se ve clarísimamente no libro, que é, sin coñecer, leí o libro sin coñecer, creo que apenas teño visto minutos a TPA, que na historia da TPA desde 2005-2006, cada vez que a TPA tivo iniciativas de emitir en asturiano, subiu da audiencia e tivo bons resultados da audiencia. E isto é moi importante, isto é moi importante porque efectivamente unha televisión pública ten que ter público, e unha televisión pública se justifica polo sentido da discriminación positiva na defensa dunha lingua, e sobre todo porque se identifica co que se chama televisión de proximidade. A característica dunha televisión pública como a asturiana é a proximidade á cidadanía asturiana. Nada que un coñeza este país se dá conta que o fenómeno da lingua asturiana, por moi deturpado que está, por moi machacado que está, pero o asturiano forma parte da idiosincrasia e da actualidade deste país. Por tanto, a televisión pública non lle pode dar costas, non pode estar de espaldas a ese fenómeno. Entón, é absolutamente unha cegueira absoluta, aparte que eu creo que unha irresponsabilidade, eu creo que no mesmo tono perseverante, paciente, educado, creo que debe de levar a causa do asturiano a Unión Europea, que debe de reclamar a solidariedade de todos os que militamos na diversidade lingüística no Estado español, que debedes actuar ainda máis, que supoño que xa se fixo en algún momento todos os resortes que ponga UNESCO, porque podemos estar asistindo a un lingüicidio e estarnos quedando de brazos cruzados. Invitadesme aquí para que fale desde a experiencia da televisión de Galicia. Bueno, sabedes ese dito que di que había un sabio triste que iba comendo ervas e tal, e dice, habrá entre sí, decía otro, más pobre y mísero que yo. Y cuando la vista volvió, vio otro que se comía las hierbas que él desechaba. Bueno, entonces yo sé un poco, yo que me he acostumbrado de un contexto en lo que estoy continuamente de recalcitrante, protestando, porque todo que o labor cultural a favor de idioma que se fa en Galicia me puede parecer poco, de repente llego aquí una situación que es escandalosa. Es decir, el síntoma de aquí está viviendo de un verdadero Kurdistán lingüístico, es decir, esto es síntome como si fuese a Gaza, o sea, de decir, oye, pobrecitos los catalanes que no pueden hacer un referéndum, cuando los de Gaza los están matando. Bueno, pues es una comparación odiosa, pero sí tengo que decir que hasta donde sirva y con ese sentido solidario aquí estoy dispuesto a dar testimonio y aportar a mi experiencia. Bueno, a televisión de Galicia, que existe desde o ano 1985, nestes máis de 30 anos de historia, podense facer todo tipo de reproches.
é unha televisión manipuladora, informativo, sempre ao servizo do goberno de turno. Na televisión de Galicia, por exemplo, non sei se recordades o caso Naseiro, que foi o primeiro caso de corrupción do PP, houve unha cousa curiosa en términos cinematográficos, e que os espectadores de televisión de Galicia viron sair a Naseiro da cárcel, pero non o viron entrar, porque os comisarios políticos de televisión de Galicia censuraron esa noticia, e de repente, o día que soltaron a Naseiro, cortaron a programación, e sabes, Naseiro saindo da cárcel, pero os términos lingüísticos non hai raco, ¿no? Si non o viste entrar, no, hai unha elipse, de repente sai, ¿no? Bueno, pues eso ponemos como exemplo claro do divisismo e manipulación que houve nos informativos de Televisión de Galicia. En Televisión de Galicia pode ter habido mal gusto na programación. A Televisión de Galicia, que si é certo que ten servido mal que ben o desenvolvimento dunha industria audiovisual independente, é certo que en algúns momentos fallou e cada vez falla máis o propio sector. Pero hai algo que a Televisión de Galicia non se saltou nunca desde o ano 1985, que é o mandato de emitir 24 horas en galego. Entón, eso é transcendente, e eso é importante. Obviamente, depois do que dixo Carlos, é así, non vos sintades maximalistas para nada. É dicir, o que estamos invocando, máis unha vez, nunha sociedade na que está sacralizada a desigualdade, un criterio de discriminación positiva. Calquera cidadán de Asturias, como de Galicia, como de Euskadi, como de Cataluña, ten unha oferta inmensa en castelán, en inglés, en non sei cantos idiomas do mundo. E o único que se está pedindo é o continuo dunha frecuencia en radio e televisión que utilice constantemente a lingua propia. Por lo tanto, non hai aí nada de maximalismo, todo o contrario, decir, hai un dereito democrático e hai un dereito que se debe expresar en beneficio e solidariedade da colectividade. Por lo tanto, sermos exigentes nesto e ser claros absolutamente nesto. Que a lingua nunha televisión de proximidade é un elemento esencial, está clarísimo, es decir, o libro está cheo de como hasta Rostro Impenetrable de Marlon Brando, que é unha película que me recuerdo que hoxe tamén saíra do cine, porque aquel día fora solo o cine, me aburría e non soportaba tanto primeiro plano de Marlon Brando, pues parece ser que en lingua asturiana que tivo éxito. Marlon Brando é un gran tipo, a propósito, tamén foi un gran defensor da causa dos indios americanos. A lingua é vital, e é fundamental. Neste momento, en Galicia, a situación actual do galego non é boa. Non é boa. Pero desde ese punto de vista de positividade que vos decía antes, si hai algo que temos que defender e que temos que seguir galvanizando. E é que os individuos máis novos da Galicia actual non son especialmente leais ao uso cotidián do galego, pero saben galego e teñen o galego perfectamente instalado na súa competencia lingüística. Iso por efecto da escola, o galego, o ensino do galego na escola, incluso unha parte do currículo escolar en galego son de cumprimento obligatorio, por moito que os últimos gobernos de PP se tratasen de facer o contrario, e a televisión. En Galicia celebramos o Día das Letras Galegas, que cada ano a Academia da Lingua Galega dedica a un prócer, a un escritor importante. Eu creo que haberá que dedicar un día a Academia da Lingua Galega, deberá pensarse en serio dedicarlle o Día das Letras Galegas a Son Goku ou a Doraemon, porque realmente fixeron moitísimo por o idioma, fixeron moitísimo por esas novas xeracións de galegos e galegas que son moi diferentes da miña xeración, que non fomos alfabetizados en galego, que eles si foron, mal que ben, alfabetizados en galego, tiveron acceso a determinados contidos audiovisuales en galego e cada vez os prefiriron porque eran mellores. É dicir, non teñen unha posibilidade na lingua, pero, por exemplo, contidos como Doraemon, como
Son Goku, que incluso en algunas teles fueron condenados porque parecen poco correctos políticamente, pero los niños y señores de Galicia consumían eso porque incluso deuse o caso de que cando alguna televisión española comprou esa misma producción e emitía en español, os chavales non lles gustaba, parecía de raro. Es decir, o mismo efecto ese que se produce, que se pode producir cando alguén de repente ve a Marlon Brando falando en asturiano, o que me pasó a mí o día que entrei nun cine en Alemania e vinha Lin Van Cleef do Vaquero, na leyenda da cidade sin nombre, falando en alemán, un vaquero falando en alemán. Bueno, pues, un neno, unha nena galega interiorizaron claramente que Dora Edmund era como eles que falaba en galego. E iso é avance, e iso é solidificar ese estrato lingüístico que pode galvanizar unha lingua. Así, a día de hoxe é certo que os niveis de uso do galego poden estar en retroceso, pero a día de hoxe a identificación da cidadanía de Galicia con seu propio idioma, a falta de hostilidade co propio idioma, por moita provocación política que teña habido, é enorme. É dicir, as novas xeracións de galego poden non falar en galego habitualmente, pero no momento en que polas circunstancias ou por o que sexa, sempre poño exemplo das miñas fillas, que por moito que lles fale en galego non son leais o uso lingüístico do galego, pero en calquera momento poden reinstalarse un idioma. Incluso é curioso que cando eu as chamo ou elas me chaman e uno dos dous comunicantes está fora de Galicia, por alguna razón falamos en galego as dúas partes. Algo ten de hospitalidade a lingua que a fai importante e que a fai imprescindible. Por lo tanto, o valor que ten un medio audiovisual público para a preservación dun idioma propio non ten dúbida ninguna. A mellor experiencia que eu tive na televisión e posiblemente unha das mellores que eu tive na miña experiencia artística profesional é a experiencia de Mareas Vivas, que antes citaba o amigo. Bueno, Mareas Vivas foi unha serie que se fixo no ano 1998. Estábamos nun momento en que en España era todo unha novidade a ficción de gran formato de producción propia. Era un momento de Médico de Familia, de Periodistas, de unha que era del Maestro, non sei que era de Manuel Arias, series que duraban unha hora, na que aparecían escenas e secuencias en plató e secuencias en exteriores, e de repente en Galicia, que non había precedentes, había precedentes de algunhas comedias de plató, pero non había precedentes dunha serie de gran formato, nos empeñamos en facer Mareas Vivas. Fixemos Mareas Vivas ca insolencia e ca inseguridade dos que nunca antes fixéramos tal cousa. Ningún dos que estábamos no equipo antes nos viéramos en outra parecida. Levamos adiante e posiblemente unha das emisións que chegou no seu momento 50% total de share, que posiblemente unha das emisións máis seguidas de televisión de Galicia, e inda máis, non só que fose en galego, porque era en galego, pero que ademais puxemos especial interese en reconstruir o galego, efectivamente utilizamos un galego correcto e estándar, pero ademais utilizamos a variante dialectal do galego que se fala na Costa da Morte, nas rías altas de Galicia. Bueno, todos eses elementos que facían que incluso a propia televisión de Galicia, unha vez xa feito o contrato, hasta se asustaba, onde ides con isto, a xente dicindo jato en vez de gato, dicindo cociña en vez de cociña e todas esas cousas. Seguimos pa diante, emitiron e foi un gran éxito. E un dos elementos que fixo que a serie fose máis vista é a empatía en toda Galicia polo galego da costa. Por alguna razón, o galego, que ten moitísimas variantes interiores, as variantes da costa, normalmente o litoral sempre é a zona máis dinámica, generaba unha empatía importante nos falantes do interior de Galicia. E houve algo que a mí sí que me enche de orgullo, é un dato que ten que ver ca audiencia.
Nosotros la audiencia se mide, audiencia media, audiencia compartida, o share, audiencia acumulada, tal. Pero hay otro dato que normalmente ni vemos, las audiencias que o TTV, o total de televisión, o total de gente que aquel día, nun, o y aquella hora, nun territorio determinado, estaba vendo a televisión. Bueno, o grande éxito de Mareas Vivas foi non só que tivese muitísima audiencia, incluso en ámbitos urbanos e juvenis, que é onde normalmente Televisión de Galicia non ten audiencias estables, sino que ademais aumentaba o total de televisión. Había máis xente en Galicia que aqueles lunes pola noite veían máis a televisión porque por esas cousas que teñen que ver ca intuición e que teñen que ver con que posiblemente Dios, como non existe, debe ser gallego e estaba da nosa parte, fixemos aquelo e saímos ben. É a importancia do idioma. E non me quero extender moito máis, senón decirvos que efectivamente esa é a misión divina, como esa película dos frustrados, cumplimos unha misión divina, a misión divina que nos toca, que vos toca e que nos toca. Non deixedes que o resto da cidadanía, xa non digo do Estado español, do mundo, non saiba que existe o asturiano e non saiba que o mundo será mellor se o asturiano pervive como perviven os milleiros de linguas que teñen que pervivir e defenderse no mundo. E con isto acabo, estou aquí a vosa disposición logo para charlarmos do que queirades. Moitísimas gracias.